En 2017 nacía a Asociación de Amigos do Camiño de Santiago do Barbanza co fin de identificar e poñer en valor a ruta xacobea que discorre por Arousa Norte. Durante máis de 2 anos, os investigadores traballaron arreo para recompilar os numerosos datos históricos que avalan a existencia desta ruta. Unha vez definida, púxose en valor coa rehabilitación dos treitos que xa non eran transitables. O froito de todo este traballo vén de presentarse nunha gala organizada pola Mancomunidade Arousa Norte en colaboración coa entidade. Para mí ha sido una presentación muy emotiva, fruto de una idea que tuve durante tantos años relacionada con mi trabajo, que fue la idea de traer a los peregrinos que recibía a mi pueblo, porque geográficamente nosotros sí que estamos en el origen de la traslación. A ruta parte de Corrubedo e transita polos concellos de Ribeira, Pobra, Boiro, Rianxo, Dodro e Padrón, onde entronca co camiño portugués. Ademais do valor histórico e patrimonial, o recoñecemento desta ruta supón un factor de atracción turística para a comarca, complementando o Camiño de Santiago cunha vertente marítima. Bueno, vai a supoñer un antes e un despois no tema turístico, e temos o turismo de verán moi focalizado no que é época veraniega, playa, sol, e isto que vai a facer é ter outra oportunidade de negocio no tema turístico, tanto para a comarca como para o concello que represento, que é o concello de Boiro, unha oportunidade máis económica para o tema turístico. O acto de presentación celebrado no Hostal dos Reis Católicos contou con importante presenza de autoridades locais, así como representantes da Deputación da Coruña e da Xunta. Este es un proceso que nace de abajo para arriba y la verdad es que, bueno, pues esta comarca y este territorio pues tiene unas potencialidades pues muy importantes que todos conocemos desde el ámbito con muchísimos kilómetros y muchísimas playas, desde el punto de vista paisajístico, cultural, del patrimonio, etcétera. O coro Lauda Sion abriu a celebración coa interpretación de obras sacras, mentres que o peche musical correu a cargo de Baraúnda cunha escolma de cantigas de amor e amigo.